Por primeira vez nos seus 57 anos de historia, o Club Deportivo Boiro disputará a primeira eliminatoria da Copa do Rei. E todo grazas á súa victoria de onte en terras cántabras, onde vencía por 0-1 ao Club Deportivo Monte. Un solitario gol de Emilio Carril antes do descanso permitirá poder vivir esta fazaña. Os de Anxo Casal de Rei libraron un partido moi serio, que se caracterizou pola súa igualdade. O encontro foi seguido con emoción no campo, pero tamén nas gradas, aonde se desprazaron máis dun cento de afeccionados boirenses para arroupar así o equipo neste decisivo partido. O Boiro espera agora rival. Será un equipo de primeira, dos que non participan en competicións europeas. E as miradas agora están fixadas no próximo martes, no sorteo que se celebrará na sede da Real Federación Española de Fútbol. Podería enfrontarse a partido único en Barraña o Celta, no que sería un derbi galego. En Boiro preparan xa con entusiasmo este partido, que ademais do meramente deportivo, suporá tamén unha importante inxección económica para o club. Saberémolo martes a partir da 1.